Tengo un Twitter. Contestaron que se o quero facer, podo, pois digo para o juez. Se es un estudiante. Espera, eu collo dali unha tripa ou collo dali? No, nada. Cada 2 segundos. O chorizo lá, porque claro, aquí fago yo 2 nudos. Sí. Pero bueno, cada nudo, aquí leva un nudo e aquí leva outro. Sí. Cada nudo un segundo. Claro. Cada un chorizo 2 segundos. Cada chorizo, 2 segundos. Eso es moita produción, Usted que... É buena produción, desde logo. Un polveiro agora, desa maneira, son tantos. Si, tal como está esa, Claro. está chea a tope. Vale, pero eles hallaron a media cando non rompe nada. O sea, a media sin romper. Pero eso sería tamén para o récord Guinness? Non. O récord que teñen eles. Un récord que teñen eles que ten que ser unha tripa, pero é unha tripa. Más de kilómetro e medio. Wow. Que non. Eu sigo facendo chorizos. Si, acordo-me que miña madre facía unha volta así, e depois, pero atábame, creo que ataba tamén, Me creo que ataba tamén. Solamente sin atar. Sin atar. Sin cordel e sin nada. E iso quen che ofrecía? O dos vines. Nada. Bueno, se o chorizo fora seco tal, podías fazer igual, varía, porque vamos a ver, o nudo é para cando se coce ou non botas salsa, non? Ou para quemar o nudo? Non rapardo ao mesmo tempo, pero que o rapardo non tiño outro. Era para que non bote o fogo, o cocido. É que se bota o